Galiza conta con 34.000 asalariadas no sector dos coidados, na súa abrumadora maioría mulleres, con boa parte das mesmas empregadas nos servizos privatizados de axuda no fogar que dependen dos concellos. A subcontratación a empresas mediante concursos á baixa e a lei de desindexación de contratos públicos xeran unha espiral de precariedade e abusos patronais da que as administracións se pretenden desentender, impondo un teito na negociación colectiva. Cando ti estás pagando mal, o estás facendo a sabiendas de que ao que lle estás dando o traballo o está quitando das condicións de traballo das mulleres que o fan. Nos concellos, cando entramos pola porta dun pleno reivindicando as mellores condicións do SAF, os alcaldes e as caldesas quedan perplexos. Eles ni sequera recoñecen as traballadoras do SAF como traballadoras dun servicio público. Que me ves contar? É dicir, eu saquei un contrato, licitei e teño cumplido. No Concello das Neves, no interior rural da provincia de Pontevedra, as traballadoras da axuda no fogar rebeláronse nos últimos anos en prol dunhas mellores condicións laborais nun sector totalmente esencial. Eu creo que estamos moi mal valoradas, non queren ver a necesidade da xente, porque a xente está soliña e está nunha cama. E que se nós non chegamos para levantalos e darlle a medicación e o desayuno e duchalos, non vai nadie. Que sería desa xente se os deixas quedar aí? O que queren é que tú esteas e fajas as cousas básicas, a limpieza, todo iso, pero que é compañía, que tú esteas e que tú escuites os problemas que eles teñan ese día ou os dolores que teñan ese día. E tú con alegría, con unha sonrisa, tens que levantalos, aunque tú teñas un dolor de espalda. Este sector empezou un pouco a despertar no ámbito sindical e de reivindicación a partir do ano 2020. A pandemia foi moi importante para elas, porque xa un sector moi precario, a pandemia os veu un pouco a descalabrar en canto ás condicións de traballo. Despois, o que a crisis inflacionista e IPC foi o que fixo avanzar. Tiñamos os atrasos do IPC sen cobrar de varios anos, despois tamén tiñamos os fins de semana moi mal, tamén pagos, os sábados sin plus ningún, os domicilios unhas rutas moi largas, un domingo enteiro, no cal comenzabas ás 7 da mañá e terminabas ás 9 da noite, 9:30, en vez de ser unha axuda a domicilio de un SAF, éramos unhas criadas. Frente á pretensión da empresa de descolgarse do convenio en 2024, as traballadoras do SAF das Neves logran un compromiso a 3 bandas para que o retire e lograr melloras a futuro mediante unha nova licitación. Porén, o Concello vulnera o acordo e decide prorrogar o contrato. Chegamos a ter o Concello sentado nesta sala con todas as traballadoras, concelleira e alcalde, dando o seu compromiso de facelo así, pero chega o mes de marzo e non o fai. E máis, todo o contrario. E o que anuncia no pleno é a prórroga do contrato que ten nas mesmas condicións un ano máis. A base de xuntarnos co Concello, dicirlle que isto estaba moi mal, nos escoitaba e non nos escoitaba ao mesmo tempo, parecía que non quería avanzarnos, foi cando lle dixemos que se non avanzábamos, que íamos a facer unha folga. Estes alcaldes son uns bandidos, véndenos a patronal. Baixo a presión das traballadoras, o Concello leva a pleno a licitación no mes de agosto, pero a pesar das protestas no propio acto, faino novamente a precio insuficiente, sen contemplar unha partida para o incremento anual do IPC, e, por tanto, sen garantir unhas condicións laborais dignas. O PP pasa o rodillo por riba dos dereitos máis básicos. A resposta só pode ser a loita. Convocan para o mes de setembro 8 xornadas de folga parcial e folga indefinida para o mes de outubro. O Parque Aciga recorre os pregos aprobados. Nunha zona rural é moi complicado porque, vamos a ver, non é dicir que estábamos todos no centro das Neves. A ver, unha estaba nunha punta das Neves e outra estaba na outra punta das Neves, já aquela hora tíamos que estar todas aquí. E cada unha ten a súa vida, ten as súas familias, ten os seus traballos, temos para coincidir en horarios aquí, tamén era moi complicado porque tes que a mellor levantar unha señora antes de tempo porque tiñamos que estar aquí. As compañeiras en todo momento estiveron aí, nunca dixeron non, chegaremos ao final a donde hai xa que chegar e así se fixo. O usuario a mesma protestou ao Concello, ao Goberno, de que os tiña moi abandonados o faltarlle quen lle entraba pola porta cada día. E se isto non se asume, imos ter que plantar lume. Todos os martes e venres do mes de setembro, as traballadoras maniféstanse durante 2 horas polas rúas das Neves.
Fronte ás presións caciquís e a tentativa de descrédito e boicote á campaña reivindicativa, logran visibilizar o conflito e o apoio de moitos sectores da vila. Calquera pancarta que poñíamos era dar a volta e eran arrancadas. E non duraban ni minutos, nos arrancaban, nos rompían, e despois hai xente que tamén nos Facebook que nos apoiaban. As rapaciñas da SAF, coas cornetadas teñen armado, Josiño co teu goberno e pouca maña sales zafado. Josiño, ti non tes culpa que a maioría xa te han votado. Pedichelo voto, neniño, imos cantarche, Josiño, pra darche caña. Unha compañera o que fixo foi que o cura da parroquia dela falou para que o cura nese momento nos dera o noso apoio de que éramos un elemento esencial. Había unha boda que iba o alcalde e que viña daquela o presidente da Xunta, o Alfonso Rueda. Sabíamos por onde pasaba a comitiva e fixemos unhas pancartas. O Concello non lle pareceu moi ben, entón aí foi cando o Concello empezou a decir aquí hai que oírlas. E outro foi de que aquí hai a EFA, que é o Instituto de Educación de Formación Profesional, onde unha das concelleiras traballa aí. Entonces, nun día nas nosas folgas decidimos ir cantarlle e manifestarnos, que foi cando a concelleira lle pareceu moi mal que lle fixéramos esa acción, pero o que repito, nos tíamos que ir a por todas. Se o alcalde e a concelleira nos quixeran defender, non asinarían nada que nos poidera poder. Grazas ás mobilizacións, antes do inicio da folga indefinida, conséguese abrir negociación. O Concello retira a proposta e leva a pleno a actualización do prezo da licitación con efecto retroactivo dende o inicio da prórroga, necesaria para o pagamento dos atrasos. A forza de todo isto, pouco a pouco conseguimos por fin outra vez ter interlocución. Por a súa parte, a CIGA tamén recurriu eses pregos que aprobaron a resolución do TACGAL foi favorable a nós, eses pregos quedaron suspendidos e, a partir de aí accedeu a nosa petición, inmediatamente convocou un pleno para actualizar o prezo do servicio que permitira o pagamento do IPC e comprometeuse a sacar uns novos pregos nos que se acolleran as nosas reivindicacións tanto en prezo como en condicións de traballo. Aí foi cando nos aceptaron o de actualizar o IPC, cando lle levantamos a folga ao Concello, e agora estamos luchando. O que nos perdemos, os compañeiras perderon de atrás, se fixo un AGA en Santiago, e aí fixemos uns acordos, os cales agora estamos luchando, que queremos que o Goberno nos leve a cabo na nova licitación. Unha das cousas que conseguimos tamén nesa folga foi unha media terceira paga extra que nos añadiron a día 30 de setembro. Ora, o que sí que as traballadoras teñen claro é que se non é, vanse volver a poñer en folga e van volver a reivindicar. Elas non van a ceder a algo que xa teñen gañado, a uns acordos que xa foron asinados e non teñen ninguna intención de perder ni un solo punto do que aí está escrito. Foi só un capítulo máis dunha loita que dura xa anos en prol da dignidade do sector da axuda no fogar, en o que se evidenciou a importancia de contar co sindicalismo nacionalista que representa a CIGA como ferramenta colectiva de loita. Desde que temos representante sindical, temos mellores condicións, porque temos luchando. Yo da CIGA, cando estaba o GT, era todo non. Facemos tal cousa? Non. Miramos tal cousa? Non. É dicir, para que queríamos nos un sindicato se non nos iba a apoiar? Entonces, cando nos falaron da CIGA, nos presentaron a Merce, e miramos que gracias a ela e a nosa representante sindical conseguíamos algo, pois nós démonos ganas de seguir luchando. Nada, Mercedes para nós o foi todo, a verdade sea dita. É unha luchadora moi grande, non se dá por vencida, en ningún momento nos abandonou, sempre estivo aquí con nós nas folgas e sempre botando pa diante hasta o final. Só a CIGA ten estrutura suficiente e a presenza a través das unións dos locais para levar este conflito desde o pequeno, desde os povos, hasta de onde realmente se ten que resolver, que é na Xunta de Galiza, con algo que vimos pendido desde 2020, que é un servicio de atención á dependencia como merece Galiza. Eu penso que todo tipo de folga que se faga defendendo o SAF e os usuarios é moi importante.
Eu me pareceu moi ben, pero eu penso que hai que seguir continuando e levando a máis alá do que está. Empresas veñen e van, solo van vidas piratas que nos queren explotar.